perdí un poquinho esquecido, pero ser de verdade escritor. Porque ben sabedes que isto de ser conhecido, de que te lean, de certo éxito, de consola, ao final a literatura pon a cada un o seu xeito. Pero pon o longo da historia. A mí, humildemente, gustaríame que dentro de 10 anos se merece. Tal e como digo, vamos a mostrar unhas pequenas imaxes, tipo pinceladas. Entón, vos, despois da vosa cabeza, ides compoñer o cabo. No libro, hai certos fragmentos que parece que seguramente dixestes. Despois de que seguramente. Un libro hai que darlle a oportunidade a profetar. E a valoración, señoritas, cando acabemos o libro, só podemos unir.